Saúdos, que tal como están? Lonxe de encaixar as críticas, o alcalde sigue a defender a remodelación do seu goberno anunciada o pasado venres. Pese a todo dito pola oposición, Martiño Noriega asegurou hoxe estar moi satisfeito co seu equipo e asegura tamén que os cambios decididos son para mellorar. Reaxuste no reparto de funcións entre algúns dos concelleiros do goberno e cese da xefa do Servizo de Urbanismo. Así podemos resumir os cambios introducidos no Executivo local que o alcalde comunicaba o pasado venres. Con este traspaso de algunhas competencias entre edís e a liberación de algunhas cargas para o propio rexedor, a oposición considera que Martiño Noriega non fixo as modificacións precisas para mellorar o funcionamento do concello. Neste sentido, o alcalde parte da base de que as cousas non se estaban a facer mal. É unha visión de quen pensa que as cousas se están a facer mal. Entón, quen fai a análise parte desa visión, eu non a comparto, evidentemente. Se tivera feitos os cambios, virían a decir que se lle daba razón a oposición, porque verdadeiramente había un mal funcionamento. Non, nos, repito, creo que fomos realistas, creo que axustamos cargas de traballo e adoptamos medidas correctoras para encarar a segunda parte da legislatura con éxito. E entendemos que era o que podíamos facer, bueno, cas limitacións que hai de homes e mulleres no grupo de goberno. Noutra orde de cousas, o venres tamén coñecíamos a liquidación das contas de 2016, un documento no que chama a atención o capítulo de investimentos cun 22% de execución. É un problema estrutural do concello e nós traballamos no obxectivo de intentar subsanalo, non? Dito isto, hai satisfacción por alta execución en partidas importantes, como son de investimento e outras partidas, e sigue habendo un problema estrutural vencellado a investimentos. Certo é que moi lastrado na execución deste ano polo que foi o plan da EDUSI, non? Polo feito de que moitas desas partidas están vencelladas a un plan que se vai empezar a desenvolver na segunda mitade deste ano. E agora que Santiago cada vez está máis ateigada de turistas, o alcalde segue a falar de poñer en marcha nun futuro algún tipo de ferramenta para controlar a chegada de visitantes e manter a boa convivencia na cidade. Este nos coñecíamos novos datos que amosan que o Camiño de Santiago non deixa de pulverizar récord tras récord e que ao longo da fin de semana repartíronse máis de 1000 compostelas o día. Falamos de cifras máis propias de agosto que de xuño. As cifras de camiñantes que están a chegarse estes días a Santiago están a batir todos os rexistros. E que a Oficina do Peregrino está a entregar cada xornada máis de 1000 compostelas, un dato máis propio do mes de agosto que de finais de xuño. Así, no mes de maio entregáronse máis de 35.000 acreditacións, fronte ás case 33.000 do ano anterior. Os peregrinos nacionais seguen a ser os máis numerosos, supoñendo 26% do total de camiñantes. Lle siguen de cerca os alemáns, italianos, estadounidenses e portugueses. Como lles contamos a semana pasada, a Catedral celebrou a chegada do peregrino número 100.000. Se continúa esta senda, é probable que no 2017 se supere a barreira dos 300.000 camiñantes. Pois co obxectivo de promocionar o Camiño da Costa, mentres que se lle dá visibilidade ás ilustradoras, ponse en marcha o proxecto Camiña Camiño. 4 mulleres artistas realizarán esta ruta, mentres que debuxan. O resultado verémolo en novembro nunha exposición en un libro. As ilustradoras Blanca Escrigas, Fernanda Lamelas, Isabel Seidel e Teresa Ruivo comezarán esta mesma semana o Camiño da Costa, co obxectivo de plasmalo nos seus lenzos. A iniciativa chámase Camiña Camiño e ten como obxectivo promocionar esta ruta xacobea. Ofrécenos unha nova mirada, un novo ollar diferente sobre o Camiño da Costa, o Camiño da Portugués da Costa, pola costa ata Santiago, que é un dos camiños que foron recoñecidos máis recentemente, non? Dos últimos en pasar a ser oficiais. Polo tanto, é unha acción de promoción turística, de visibilización dese tramo. Outro dos obxectivos desta acción é non menos importante darlle visibilidade ás mulleres no mundo da arte. Non é que non haxa, porque sí, hai moitísimas ilustradoras, pero están moitísimo máis ocultas, xa que os medios de comunicación en xeral céntranse nos homes, como en outros ámbitos, e cando se centran nas mulleres, moitas veces por algo especial, non? Como para resaltar que existen. Entón, nos queríamos facer unha exposición, un libro, que fose sobre o camiño, pero que as protagonistas foran as mulleres, non?
O resultado desta experiencia verémolo plasmado nunha exposición en un libro no mes de novembro. E as imaxes que lles imos amosar a continuación ben demostran a festa vivida o venres á noite. San Xoán celebrouse por todo o alto en Santiago con máis de 350 cacharelas ao longo de todo o municipio. A noite máis curta do ano saldouse con apenas incidentes na capital galega. Santiago converteuse nun fervedoiro de compostelanse turistas que botáronse á rúa para desfrutar da noite meiga da noite máis curta do ano. San Xoán deixou no municipio máis de 350 cacharelas e, segundo confirmaron os bombeiros, non houbo que lamentar apenas incidentes. O único salientable foi o ferido que tivo que ser atendido na cacharela do matadoiro tras facerse dano cun cravo cando estaba a saltar unha fogueira. Polo demais, sardiñas e festa reinaron nunha das festas máis senlleiras na cidade. Imos de volta ao Pazo de Raxoi porque por terceiro ano o Concello quixo facer unha homenaxe ao profesorado dos centros de infantil e primaria da cidade que se xubilan. Tratouse dun acto simbólico para agradecer a mestres e directores de varios colexios a súa dedicación nos diferentes niveis de ensino. Dende hai 2 anos, o Departamento de Educación do Concello puxo en marcha un acto simbólico co que quere recoñecer, co remate do curso, o traballo do profesorado que deixa a súa actividade docente por xubilación. Así, o Salón Vermello do Pazo de Raxoi celebrou esta mañá unha recepción tanto para a dirección de diversos centros como para os mestres e mestras que se retiran. Os convidados procedían de distintos colexios de educación infantil e primaria, públicos, privados e concertados da nosa cidade, e foron recibidos tanto polo alcalde e o concelleiro de Educación como polos voceiros de PP, PSOE e BNG. No acto destacouse a importancia dos profesores na formación dos cidadáns. En representación dos mestres que se xubilan, falou o director do colexio, Ramón Cabanillas. Fannos sentir vostedes o respaldo da cidade os que tivemos a sorte de completar nela a nosa xeira activa na docencia. Unha cidade culta, consciente do valor dos seus servizos educativos, cunha oferta abondosa de actividades e recursos didáticos para os centros, sendo a propia cidade un imenso recurso en si mesma. Por iso, a poucas como a Compostela lle sacae tamén a consideración de cidade educadora. Achegámonos agora á Cidade da Cultura, onde este luns arrancaba o Galicia TIC. Trátase dun evento que xa conta con 14 edicións ás súas costas e que pretende conectar talento e estimular o emprendemento no sector TIC galego. A Cidade da Cultura acolle a tamaña edición número 14 de Galicia TIC, un evento que nacía no 2003 ca idea de converterse nun escaparate para empresas e profesionais que desenvolven o seu labor profesional neste ámbito. Baixo o eslogan Talento e Innovación na Era Digital, o foro quere dar a coñecer as novas tendencias e analiza como se aplican noutros sectores. Lucía Gregorio, directora xeral do INEO, a Asociación de Novas Tecnoloxías da Información e a Comunicación, explicaba que son as empresas tecnolóxicas as que teñen que resolver necesidades. Cada vez que intentamos vender tecnología, cada vez que hablamos de un lenguaje de programación, hablamos de un chip, hablamos de términos técnicos, el resto de empresas que nos tienen que comprar o que tienen que adoptar esa tecnología se asusta, no nos entienden. Entonces, tenemos que hacer un esfuerzo desde las empresas tecnológicas y vender o contar que lo que hacemos es resolver necesidades. Pola súa parte, Mar Pereira, responsable da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, apuntaba durante a súa intervención que o reto da transformación tecnolóxica está no ámbito empresarial, sobre todo nas pequenas empresas que son as que máis precisan de eventos como Galicia TIC para resolver problemas. Las grandes empresas no necesitan demasiado el apoyo de los gobiernos porque lógicamente saben que está en su supervivencia y en su ámbito de competencia el utilizar al máximo todas las ventajas de la tecnología. Las pequeñas empresas necesitan más ese acompañamiento y yo creo que además desde que les expliquemos un poco cómo hacer esto de manera sencilla, porque la verdad es que también muchas veces en el sector tecnológico pecamos de hacer esto un poco complicado. Galicia TIC rematará mañá con varias ponencias, masterclass e mesas de debate de expertos internacionais. Ademais, este ano trae como novidade as competicións de enxeñería. Nelas, equipos de ata 4 persoas, estudantes ou profesionais deben resolver en tempo real un problema que lles plantexe un organismo de referencia. Da Cidade da Cultura imos á Facultade de Psicoloxía, onde hoxe quedaba inaugurada a segunda edición do Congreso Internacional sobre Fútbol e Psicoloxía.
Este lunes daba comienzo o segundo Congreso Internacional sobre Fútbol e Psicología. Trátase dunha actividade organizada pola Universidade de Santiago e a Federación Galega de Fútbol, que ten como objetivo analizar o deporte rei dende unha perspectiva académica e universitaria. O encargado de inaugurar estas xornadas que se desenvolverán a Tobenres foi o profesor de Psicología da USC, Constantino Arce. Durante o seu discurso centrouse no fútbol e no pensamento grupal. Así explicoulles aos asistentes a importancia do grupo a hora de tomar unha decisión e fixo unha análise dos síntomas deste pensamento grupal. Un grupo máis altamente cohesionado que un equipo de fútbol que está haciendo la pretemporada durante 21 días, que va del hotel al campo, del campo al hotel, que conviven máis tempo durante esos 21 días con sus compañeros que con el resto que con sus familias. Eso es un grupo altamente cohesionado. Y luego, liderazgo directivo. Una de las cosas que caracteriza los grupos deportivos, fundamentalmente a los equipos de fútbol, es la dirección del entrenador. Ao longo das próximas xornadas, os participantes asistirán a ponencias de catedráticos e destacadas personalidades do mundo do fútbol, mesas redondas nas que participarán directivos, entrenadores, árbitros e futbolistas, e tamén poderán participar en talleres prácticos sobre fútbol. Agardamos unha semana inestable con chuvias xeneralizadas. Os detalles de seguido da man de Meteo Galicia. O martes agárdase unha xornada moi inestable, con ceos parcialmente cubertos e chubascos xeneralizados, puntualmente fortes e ocasionalmente acompañados de tormentas arabia. As temperaturas descenderán, especialmente as máximas, que sufrirán un descenso entre moderado e notable. O mércores Galicia continuará na influencia das baixas presións con aire moi frío nas capas altas da atmosfera. Así, os ceos permanecerán parcialmente cubertos con chubascos xeneralizados, algún deles de intensidade importante e ocasionalmente acompañados de tormentas arabia. O xoves os ceos amencerán con nubes que irán deixando chubascos espallados por todo o país e algún de carácter forte. As temperaturas tanto máximas como mínimas van descender lixeiramente. O vento soprará con intensidade moderada do noroeste. O martes en Santiago teremos ceos anubrados e chubascos durante todo o día. As temperaturas máximas descenderán ata os 22 graus e as mínimas manteránse nos 15. O mércores non haberá cambios e de novo teremos chubascos durante toda a xornada. As temperaturas baixarán moderadamente e o vento será feble do noroeste. Os xoves de novos chubascos serán os protagonistas da xornada. As temperaturas máximas descenderán ata os 18 graus e as mínimas ata os 9. O vento soprará moderado do noroeste. Toca repasar algúns actos culturais que lles achegamos cada día na nosa axenda cultural. Ata aquí o noso repaso pola actualidade da xornada. Agora chega a información deportiva no Punta e Tacón. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.
Thank you.